A que te referías? Con que había saltos e non transformacións? Vamos a ver... Para que algunas la palabras evolución es son una más transformación, asequibles para todos. es una transformación de los seres vivos, ¿no? No es una sucesión de especies. Entonces, muchas veces, al representar la evolución en el cine o en los documentales, aparece una sucesión de especies, pero no una transformación. Entonces, eso es... porque una transformación es mucho más difícil de representar. Es más fácil pues, que aparezca un dinosaurio y venga otro y se lo coma. Pero eso no es el precio propiamente dicho, aunque coincide con la idea popular de evolución. Algunas imágenes, evidentemente, en fantasía, os saltos evolutivos son bastante adultos, como non pode ser de outra forma, tendo en conta que é unha peza de poucos minutos e que tampouco ten intencións máis ou menos didácticas, pero tampouco tanto, non? Mas non tropo, digamos. E que en calquera caso hai que tamén entender, bueno, a veces está igual certa tosquedade, con elipses bastante pouco sutís para marcar os saltos no tempo. Hai que tamén valoralo no seu punto xusto, é dicir, fantasía do ano 40 e a teoría de Pagán, por exemplo, de Palin de 10 anos antes, 11 anos antes, máis ou menos. Está todo, é todo moi recente, no momento en que está feito, e a aposta, digamos, de unha productora tan poderosa, xa naquela altura, como a Disney, por unha mensaxe claramente científica, con todos os matices que podemos poñer e con todos os erros ou cousas que podríamos corregir, é realmente digno de mérito, digno de análisis casi.